Moitas grazas, señor Balseiro. Para responderlle, ten outros 8 minutos o presidente de Portos de Galicia. Ten usted a palabra. Grazas, señor presidente da Comisión. Enhorabuena por esa elección. Señorías, señor Balseiro Grol, boas tardes a todas e a todos. Comparecemos nesta Cámara para responder á pregunta plantexada polo Grupo Parlamentario Popular respecto ás actuacións que o ente público Portos de Galicia, adscrito á Consellería do Medio Rural e do Mar, ven desenvolvendo para manter ou incrementar os tráficos no porto de Mirasol, no concello de Ribadeo. Como ben avanzou o diputado señor Balseiro, Portos de Galicia desenvolve un conxunto de actuacións estratéxicas neste peirao que demostran a importancia que para o ente público e no propio conxunto do sistema portuario galego supón manter a actual actividade do porto lucense. O porto de Mirasol é o punto de embarque de pasta de papel que se fabrica, como ben se decía, na factoría de Ence preto dali en Navia, en Asturias, e estes tráficos redundan nun reseñable beneficio económico para o peirao que os embarca, polo que Portos de Galicia, como responsable do mesmo, da xestión do mesmo, ten desenvolvido durante a pasada legislatura, ao igual que na actualidade, as accións necesarias para optimizar a súa competitividade de cara a manter en consecuencia a actividade de referencia. En decembro do ano 2010 se asinou un convenio con a empresa Ence, con vixencia desde o 1 de xaneiro do ano 11 ata o 31 de decembro de 2019, hasta o ano 2020, para, en virtude do cual, ambas partes se comprometían ao desenvolvemento e mantemento dos tráficos de celulosas e outras mercancías no peirao de Mirasol e, polo tanto, e en consecuencia, se sentaron as bases para a estabilidade deste importante tráfico. O convenio estipulaba o compromiso de movimento de 1,5 millóns de toneladas durante o período de vixencia do mesmo e ata o momento podo dicirlles que xa se desenvolveron, xa se moveron por esa instalación portuaria ao redor un poquinho máis dun millón de toneladas. Estamos falando con datos o peche do exercicio 2012, polo que prácticamente un tercio do total, un tercio máis do total terá que ser embarcado por Ence, como establece este convenio. E, ademais desto que estamos comentando, decir que, desde o punto de vista do ente público Portos de Galicia, este tipo de mercancía, este tipo de mercadoría, sufre, por emplear esta expresión, unha menor manipulación en este peirao que permite que se manteña inalterable a calidade do produto. Outro aspecto tamén que é importante para a propia empresa papeleira. Así mesmo, tamén o servicio e as empresas de estiba están comprometidas co mantemento da actividade de Ence e executan permanentemente melloras a tal fin. E Portos de Galicia, nos últimos anos e ao raíz da asinatura do convenio que estamos mencionando, executou melloras infraestructurais consensuadas en este caso coa empresa Ence para afianzar estes tráficos, singularmente o que estamos falando de pasta de papel. Así, se executou unha obra estimada en 2,2 millóns de euros para, por unha banda, darlle maior capacidade operativa ao porto e que consisteu na construción dun peirao adosado interior e permitindo tamén a creación dun novo atraque para mercantes, pasando dunha capacidade aproximada de 3 a 4, para que puderan operar, traballar ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo tamén, en ese proxecto que falaba de 2.200.000 euros, se realizou unha dragaxe da canle de acceso ao porto de Mirasol que supuxo a retirada de 100.000 metros cúbicos de area para mellorar o calado nesta zona. E, en consecuencia, en base a esas actuacións que vimos de relatar e as accións desenvolvidas, creo que queda demostrado o compromiso da Xunta de Galicia, da Consellería do Medio Rural e do Mar e do propio ente público co maior desenvolvemento posible do peirao de Mirasol e que creo que temos argumentos suficientes para confiar que siga sendo plenamente competitivo ese peirao ribadense para manter os tráficos de pasta de papel. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Lugán.